Chego verán e Ana Marciana, como todo mundo, marcha de vacacións. Este ano vai a Europa, un satélite do planeta Xúpiter. Europa ideal para estar fresquiños e practicar todo tipo de deportes, como patinar no xeo, mergullarse e ir ás luras. Ana Marciana, vacacións en Europa, é un libro de ciencia ficción para os primeiros lectores, escrito e ilustrado por Alberto Varela Ferreira unha nova chega onde a ilustración destaca pola súa originalidade e pola súa capacidade para suxerir aos lectores espacios siderais. Un libro para as vacacións.